Bueno, bos días a todos e a todas, bos días tamén aos que están véndonos en streaming. Imos a dar comezo ao pleno ordinario de 27 de marzo de 2025, sendo as 12:02. A orde do día é a seguinte: o punto número 1 é a aprobación da acta anterior. Non sei se hai algunha observación que facer. Pois vale, pois dase por aprobada. O segundo, dase conta dos decretos da alcaldía. No punto 3, é proposta da alcaldía aprobación convenio de colaboración entre Augas de Galicia e o Concello da Pobra do Caramiñal para a explotación da estación depuradora de aguas residuais. Ten a palabra o señor portavoz do Goberno Municipal. Ben, bos días. Pois teremos xa por segunda vez este convenio de colaboración entre o Concello e Augas de Galicia para a xestión da EDAR, para regularizar esa situación, que somos un dos poucos concellos nos que Augas de Galicia xestiona a estación depuradora, e recolle unha serie de puntos que son lixeiramente diferentes ao anterior, pero, bueno, inciden pois pola parte que nos toca ao Concello na responsabilidade do bo funcionamento do sistema de saneamento, da súa recollida. Debe procurar que todas as empresas e particulares conectados á rede cumpran cos parámetros que establece a lei, para que o fluente que chegue á depuradora pois esa susceptible de ser, a redundancia, depurado con eficacia e, por lo tanto, vertido que chegue ao medio natural sexa o correcto. Tamén, bueno, se inclúe un apartado sobre o emisario submarino, ca obrigación de revisalo anualmente. O emisario submarino estivo roto durante moitos anos e arranxou no 2019 e, bueno, necesita ser revisado e comprobar que cumpre ben a súa función, que non dá problemas no bombeo propio que ten a depuradora para expulsar a auga depurada. E, bueno, unha serie de puntos que fan referencia pois a entrada de augas brancas, da auga da chuvia na rede de saneamento, a posible entrada, que a día de hoxe non temos ninguna detectada, de auga salgada, e unha serie de responsabilidades que en realidad son as que xa temos atribuídas, non? Entonces, para o Concello, en principio, polo de agora, pois é unha boa noticia manter este convenio e que siga sendo Augas de Galicia quen xestione a EDAR. Moitas grazas. Ten a palabra agora o señor concelleiro de Vips. Ben, bos días. Bueno, perdón por chegar tarde. Nada, simplemente pues, comentar que, bueno, tras ver outras opcións, esta, bueno, pois é a máis a caída que Augas de Galicia, como dixo ben o compañeiro, se siga ocupando esta xestión. Po Concello sería demasiado, bueno, gravosa ou cara se tuvera que ocuparse ela ou licitar o servicio, porque tamén é unha cousa que no seu momento se mirou, pero, bueno, sin ser un convenio perfecto, pois, bueno, creemos que é unha opción ahora mismo a máis, bueno, a que mellor se adapta. Bueno, é verdad que a Xunta de Galicia tamén lle ven moi ben, porque o coste de dar aquí ronda os 600.000 euros, 400.000 xo repercute normalmente nos ciudadanos, e os outros 200 nos mete a través de multas. Entonces, bueno, de multas, insisto, que o temos falado aquí moitas veces por volumen de agua en épocas de chuvia, que é imposible ou moi complicado de evitar. Pero, bueno, ao final salelle o negocio redondo. Bueno, están moi acostumbrados a eso, pero, bueno, en fin, non me vou meter neso, eu vou votar a favor. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Ben, bos días. Pois eu tamén vou a votar a favor, porque, bueno, neste momento tamén creemos que este convenio pois necesitámoslo e é o mellor que se adapta ahora mismo ás necesidades do Concello. Señor concelleiro, portavoz do PP. Bueno, buenos días. Nosotros nos vamos a abstener. Hemos participado en la negociación del convenio, sí que tiene más obligaciones de las que tenía antes, pero sí que lo que nos sorprende y queremos dejar poner de manifiesto es que ustedes, que durante los últimos meses han criticado pues a Augas de Galicia por la gestión sobre todo de las aguas pluviales que entran en la depuradora, tenían ahora la ocasión perfecta para coger la gestión y ese disfunción o ese coste que ustedes dicen que está ocasionado, pues por lo que ahora dice el concejal de Vips, pues
para lo que él entiende que es un buen negocio, pues oye, podían hacer que el buen negocio fuera para el Concello de la Pobra y gestionarlo directamente. Además que siempre son ustedes proclives y participativos a la gestión pública y municipal de las instalaciones. Creo que tienen ustedes la oportunidad de oro para ser consecuentes, al menos. Es decir, oye, o a partir de ahora ya no vamos a criticar a Aguas de Galicia cuando nos ponga sanciones por las aguas pluviales. O van ustedes a hacer algo para evitarlo, o han negociado con ellos lo que no aparece en el convenio, la exención o la disminución de esos costes. Por eso nosotros vamos a abstenernos, entendiendo que realmente es una buena acción para el Ayuntamiento que la gestión la realice la Xunta de Galicia y no tiene que realizar a nosotros directamente, pero creo que ustedes deben ser consecuentes con lo que dicen y lo que hacen. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do Goberno Municipal. Ben, a ver, non hai ningunha oportunidade perdida, ninguna oportunidade de ouro, porque esa posibilidade vai estar en calquera momento. Como ben recolle o convenio por mutuo acordo, se vai a poder anular o convenio e vamos a poder asumir a EDAR no momento que o Concello considere oportuno. Por lo tanto, estando xusto no momento que estamos realizando unha auditoría ou vamos a empezar a realizar unha auditoría da rede de saneamento, realizamos a rede de abastecemento, pois queremos que mellor rematar a auditoría, saber exactamente cal vai a ser o modelo de xestión da rede de saneamento nos vindeiros anos e entonces decidiremos se é o momento adecuado para facernos coedar ou non, e facendo números, moitos números, como decía o Concelleiro de Facenda, que temos que facer e ver pois que posibilidades hai de que realmente o fagamos sin que sexa un descalabro económico para o Concello. Entón, esa oportunidade non está perdida e a crítica facemos porque, bueno, é unha política que desenvolveu a Aguas de Galicia nos anos a esta parte, de sancións a través do Concello. Eso será un problema porque nós non podemos repercutir mediante tasas ese custe. Eles si podían pensar en incrementar a tasa e que non lles costara tanto, non hubiera tanto desfase entre o ingresado e o que se gaste na EDAR. Pero claro, políticamente é máis difícil vender que se sube a tasa aos veciños que sancionar a un concello que ainda por riba pois é dunha acción política diferente. É máis fácil facelo desa maneira. Ainda que supoño que están facendo en outros lados, non o sei, en todo caso é independente do convenio. Non quere decir que firmando o convenio estemos dando ya a posibilidade de que nos sanciones, non nos van a sancionar igual, porque eso está na Lei de Aguas de Galicia, non está no convenio. En todo caso, se o que lle preocupa eso, no momento que consideremos oportuno, pois solicitaremos a xestión e facendo números, vendo como habría que adaptar a tasa, a ordenanza e todo máis, que por certo é outros puntos do convenio, non? A modificación da nosa ordenanza que é necesario e o faremos tamén todo de maneira coordinada coa nova xestión que se vai a comezar, pois non sei, esperemos que nun período dun ano teñamos unha nova xestión para o servizo de saneamento e de abastecemento de auga. Grazas. Señor concelleiro de Vips. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Nada, moi breve. Bueno, eu non sei se me explico mal, o señor Durán, pois a miña voz lle irrita, non lle gusta escoitarme. Dixenlle antes que o coste aproximado, estos son datos de Aguas de Galicia que les nos transmiten, son 600.000 euros sin contar todo o que é a parte eléctrica. Lóxicamente, este custo, independentemente do estudio que fagamos, é moito máis gravoso para o Concello, moito máis caro, iso pode ver calquer persona, que unha sanción pois, de 180.000 euros. Eu o que me queixo da sanción, señor Durán, é que a sanción, é dicir, nesta lei da Xunta de Galicia, é por dous motivos, eu teño dito moitas veces. Unha é por o exceso de agua que entra, agua de chuvia non contaminada, non ten nada, agua limpa, tal cual, sin ningún problema. E depois a contaminación, a nós non nos sancionan por contaminación, nos sancionan polo exceso de agua que entra en ciertos meses. Vale, depois outra cousa, a Xunta sí pon a disposición este convenio, é verdad que a nosa ahora mismo nos é máis acaído acollernos a él, telo negociado desta maneira, pero é verdad que, bueno, é o que lle digo sempre, é que a Xunta pon o caramelo, pero que despois méteche, vaime perdonar a expresión, méteche o ostión. A que me refiero con isto? O coste son para a Xunta 600.000 euros, ti falas cos técnicos, porque os técnicos non están politizados, é o que teñen. Os técnicos che din, claro, desos 600.000 nós repercutimos 400.000 na ciudadanía e os outros 200.000 vos quitamos a través das multas. Además, dincho así directamente. O coste para a Xunta é cero, para o Concello 200.000, é dicir, a Xunta queda de boa, di, bueno, eu axudo aos concellos con estes convenios tal e cual, pero bueno, ao final teñen certo coste. É verdad que menos que ao mellor
mellor se ora neste momento nos tuvernos que facer cargo, pois posiblemente. Pero bueno, eu é o que lle critico, non critico que se firme un convenio. As administracións españolas están para axudarse, a que ten máis capacidade ten que axudar a pequenas, isto funciona desta maneira. Igual que o Concello, eu teño dito moitas veces, axuda a Xunta a ocuparse do servicio de axuda a domicilio. Non é unha competencia propiamente municipal, e asume unha parte que non nos correspondería, independentemente de que a Xunta é verdad que pode ser que o Estado pois lle deba cartos e aí pois terá que pelear esa administración ca outra. Eu aí non digo que non, pero bueno, me refiro ás administracións están para colaborar. Creo que neste momento o convenio é a mellor maneira de levar a dar, pero eso non quita que eu, dentro de ser parte do goberno, ademais un partido municipal, critique o coste ou a sanción está injusta por esta lei, que simplemente é polo volumen de agua, insisto, non contaminada, agua de chuvia tal cual, que entra en exceso. Que a veces, pois, por moito que... Vai rematando, sí, gracias, señor alcalde. Por moito que teñas unha rede de saneamento mellor, moi boa e todo o que queiras, moitas veces pois vais seguir chegando porque a agua de chuvia, con un mes moi chuvioso, pois é inevitable. E nada máis, simplemente pois é eso. Nada, vou votar a favor e nada máis. Gracias, señora concelleira do PSOE. Bueno, eu me quedo con unha frase que dixo o portavoz do Partido Popular, oportunidade de oro. Oportunidade de oro para el Concello ou para los vecinos e vecinas de Pobra do Caramiñal, porque ao final quen ten que pagar todo eso somos os veciños e as veciñas os que pagamos impostos, porque non os cartos que salen do Concello é da veciñanza, co cal oportunidade de ouro, pois eu non sei se esa é a frase adecuada. Criticar a Augas de Galicia, pois claro, eu creo que nos corresponde criticar as partes que creemos que non están ben xestionadas para o noso Concello, polo tanto para os nosos veciños e veciñas, e o faremos sempre que non o vexamos adecuado. Eso non quere decir, como xa dixeron aquí os meus compañeiros, que haxa que firmar convenios coas administracións competentes, e nestes momentos, polo que explicou o portavoz do Goberno, é o mellor que firmemos ese convenio, e logo de facer a auditoría e todo ese estudio, pois o mellor é o momento de sentarnos e ver as mellores decisións a tomar para a veciñanza da Pobra. Pero bueno, eu creo que hai que cuidar un pouco as palabras que se utilizan, porque ao final todas as decisións que se tomen van a ir encima dos veciños e das veciñas da Pobra. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira portavoz do BNG. Señor concellero portavoz do PP. Bueno, para algunos de ustedes es un buen negocio, por otros eso es un descalabro económico. Sí, usted dijo antes que esto era un descalabro económico, cogerlo como está funcionando ahora. Usted nos dice que ellos recaudan 600.000 y que el coste son 400.000, pues oiga, el coste son 400.000, no, que recaudan 600.000 y que recaudan 600.000 y el coste son 400.000. No, dijo que el coste son 600.000, Aguas de Galicia a través de recaudan 400.000 y 200.000. Pues oiga, cójanlo ustedes y gestionen ustedes. Yo es que vuelvo a decir la misma historia. Si al final ustedes lo que no hacen es mejorar las redes pluviales para no tener esa historia, y mire, me entiendo muy bien que es el agua de la lluvia y que cuando llueve, pues llueve. Pero también, mire, yo es que mucho de mi consumo de agua de mi casa es para regar y no va a la depuradora, y lo pago responsablemente y tengo que pagar igual la depuración. Igual que ustedes, cuando meten allí el agua, sufren un tratamiento y tienen que llevar un tratamiento que tiene un coste. Si queremos, oye, evitamos o hacemos proyectos, como ya le propusimos en su momento de evitar esas cosas, pero oiga, que yo sepa, desde que empezaron ustedes a pagar esa sanción que realmente a nadie nos gusta, ni a nosotros nos gusta, no nos malinterpretemos, porque hay que tener cuidado con las palabras. Ustedes no han hecho ninguna actuación para evitarlo. Yo soy consciente de que el vertido cero en aguas pluviales es imposible, pero sí que es posible realmente mejorarlo y evitar y reducirlo. Pero bueno, desde que llevamos pagando esas sanciones que nos están imponiendo, en vez de ustedes tratar de gestionar y dedicar partes de dinero para evitarlo, pues no, miran para otro lado, y la culpa sigue siendo, pues eso, de Aguas de Galicia, con los que ahora ustedes, pues oye, les gusta el convenio. Bueno, pues, oye, es una incongruencia más de las ustedes, igual que la que tienen entre ustedes mismos ahora mismo cuando defienden el mismo proyecto. Nosotros seguimos entendiendo que es un buen acuerdo, que siempre es mejor esa gestión que la municipal, pero oye, lo que no puede ser, y es lo que queremos un poco poner de manifiesto, es que ustedes siempre lo critiquen y después lo firman. Pues oiga,
cada uno lo suyo. Moitas grazas. Ten agora a palabra remata este turno de intervencións o señor concelleiro portavoz do Goberno Municipal. A ver, en primeiro lugar, vou insistir, en calquera momento podemos facernos cargo da xestión da depuración, non depende da firma do convenio, isto é regularizar unha situación. Entonces eso non é certo, podemos facelo en calquera momento. En segundo lugar, o descalabro económico temos desde que empezan a sancionarnos, porque iso é un gasto que antes non tiña o Concello e agora temos. E efectivamente pois son centos de miles de euros que deixamos de poder investir pois en no que sexa, en actuacións musicais ou en afastado de estradas, o que sexa. Por lo tanto, ese é un descalabro económico. O estudio o que nos vai a permitir é saber como afrontar eso. Non se pode afrontar sin subir a tasa da ciudadanía, eso hai que decirlo. O que pasa é que Aguas de Galicia, en vez de subir a tasa de ciudadanía, prefiere sancionar os concellos. Eso é o que nos non vemos correcto. Falta de valentía e de decisión de afrontar que un servicio ten un custo elevado e que os veciños temos que entre todos lóxicamente cada un según o que produzca, non? Porque, bueno, as grandes empresas producen, dan moitos problemas na depuración, porque as Aguas Brancas sí que se fixeron actuacións, cada actuación que hubo de saneamento e que non estaba a rede separativa feita, pois se fixo, pois no Conchido, estou recordando en Lesón, en San Roque, nas todas as actuacións que hubo, se fixeron. Efectivamente faltan as máis grandes, que son as máis custosas, porque obrigan a levantar o centro do Concello e estamos falando de millóns de euros e eso é un objetivo a moi longo prazo, pero bueno, aí desde logo que pensamos en eso e temos de feito a obriga, de feito se opón tamén no convenio de facer un estudio, unha proposta de cal é o camiño para conseguir reducir as augas brancas na rede de saneamento. O custe, vou volver a explicar, son 600.000 máis sobre 250 e 300.000 de gasto de enerxía. O sea, está moi desfasado, realmente está moi desfasado. Tampouco sabemos, esa cifra sale da licitación, tampouco sabemos en canto vai a quedar. É dicir, as empresas competirán, asustarán o precio e en ese momento tamén sabremos exactamente ao que temos que facer fronte e temos que botar cálculos de que canto podemos subir a ordenanza e hasta que punto podemos chegar sin que sexa sensible para a ciudadanía e non o noten demasiado nas súas economías, pero o Concello ten que facer fronte a este servicio dunha maneira ou de outra, e desta maneira aquí o risco que temos é que é indeterminado, porque nós non sabemos canto nos van a sancionar cada ano. Ni tan siquiera podes reservar pois 60.000 euros ou 180 ou 300, porque non o sabes. Van a ser en función de uns criterios que son máis que discutibles e un pouco nós o que vemos é que nos van a sancionar hasta cubrir a diferencia. Eso é o que vemos. Entón non é algo moi basado en algo científico nin matemático, sino que, bueno, matemático sí, pero desde o punto de vista económico e non medioambiental. En todo caso, nos queremos cumprir con Aguas de Galicia, queremos ter unha boa relación con esa entidade, nos piden que firmemos o convenio, o firmamos, sabendo que non cambia moito en canto a sancións, e seguiremos pois cas nosas competencias de vigilar que se cumpra o máximo posible os parámetros, que estamos continuamente pois encima das empresas que incumpren. Temos unha técnica de medio ambiente contratada desde o ano 2016 que recordar que non existía antes no Concello e que unha labor moi importante do seu traballo pois é precisamente isto. Acabamos de reparar, que non o dixen antes o emisario por segunda vez, non? Dou problemas, hubo que volver a reparalo e agora estamos pendientes a ver se podemos facer unha revisión hasta o final do mesmo para ver que cumpra efectivamente a súa función, como dixen antes. E iso é que ten que facer o Concello, asegurarse de que a rede de saneamento funcione ben. Outro o falaremos máis adiante, cando teñamos a auditoría, cando teñamos os datos da licitación e podamos facer números máis exactos e saber como teríamos que repercutilo na ciudadanía, nas empresas que máis producen, porque tamén non sei se me estou alargando demasiado, as augas brancas incrementaron moito porque nos fixemos de requerimentos ás empresas de que conectaran as zonas onde traballan con produto que ensucia a auga da chuvia e teñen que conectar ao seu depurador. Eso ten como consecuencia tamén que se aumenta o volumen. Pois o mellor esas empresas teñen que instalar un caudalímetro na salida e pagar tamén en función deso. Ou senón que busquen outro sistema para xestionar esas áreas. O que non pode ser é que nos este dando problemas por ese lado. Entonces, aí realmente, pois moitos problemas que hai que ter en conta para diseñar o que sería a mellor solución. En todo caso, eso, emplazados a, en breve, pois coñecer o resultado, que non sei se xa se coñece, porque estaba un susto na tramitación da licitación, e coñeceremos tamén a auditoría, os resultados da auditoría da nosa rede. Moitas grazas. Pois vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
Pois queda aprobada a moción por 7 votos a favor e 5 abstencións. Pasamos agora ao punto 4 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do BNG proposta pola plataforma SOS Sanidade Pública. Ten a palabra a señora concelleira portavoz do BNG. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Bueno, efectivamente, esta é unha proposta que nos traslada a plataforma SOS Sanidade Pública e que, diante da situación absolutamente tremenda que vivimos e que vive a propia sanidade pública, pois propón que, despois da manifestación, da movilización inmensa que tivo lugar en Vigo, na área sanitaria de Vigo no pasado mes de xaneiro, pois propón unha manifestación nacional en Santiago o próximo día 6 de abril, pois para poñer de manifesto unha vez máis, porque despois da movilización de Vigo o caso da Xunta é omiso absolutamente a todas as demandas da plataforma e a todas as demandas da cidadanía, e polo tanto o que pretenden é insistir nos problemas principais e nas demandas principais. E decía antes o voceiro do Partido Popular na intervención anterior que hai que ter cuidado cas palabras, non? E tanto cuidado que hai que ter que no caso da sanidade pública, en realidade, neste país xa casi non quedan palabras, casi non quedan cualificativos para definir en que situación se atopa. Por iso, a plataforma SOS Sanidade Pública sigue defendendo, igual que defendía en Vigo en xaneiro e en outras moitas movilizacións que ten levado a cabo, sigue defendendo que hai que demandar maior atención para a atención, valga a redundancia, para a atención primaria, que hai que dotar os centros de saúde e os PACs co persoal suficiente de todas as categorías. Nos mesmos aquí no noso concello estamos a vivir unha situación no PAC que evidentemente non é nin moito máis a axeitada. Foi un recorte que empezou o ano pasado e despois da pandemia, pois todo o que se produce na sanidade pública son recortes, non? Temos ademais outra situación no propio centro de saúde que non afecta ao PAC, pero sí afecta as consultas ordinarias que, claro, como non dan tido recursos, pois temos que repartir médicos, en este caso un médico, co consultorio de Palmeira que consulta tanto na Pobra como en Palmeira, o cal significa que ningún dos dous centros está atendido como debera. Bueno, a atención primaria, que nunca na vida tivemos lista de espera para a atención primaria, e hoxe chamamos aos médicos de cabeceira nos distintos concellos e temos pois desde 3 días hasta 15 días de espera para un médico de cabeceira. Logo, entran tamén na demanda da atención hospitalaria, que, bueno, a atención hospitalaria é outro absoluto escándalo, non? Eu quero citar aquí nada máis que as listas de agarda da atención hospitalaria subiron en 30.000 persoas a respecto do ano 2019, que foi o ano prepandémico, e en concreto no hospital noso de referencia, que é o Hospital da Barbanza, pois resulta que tiñamos 3.800 pacientes en 2021 en lista de agarda, en 2022 5.000 e en 2023 5.000, casi 500, non? É dicir, isto vai increscendo sin que teñamos unha Consellería de Sanidade ao mando que poña algo de freno a isto. Ben, e por último, outra das demandas da propia plataforma da sanidade pública é que se incremente o orzamento sanitario, porque se non hai incremento do orzamento sanitario da Consellería de Sanidade, que xa en este momento efectivamente é a Consellería que máis dotación orzamentaria ten, pero se non hai incremento orzamentario, pois é moi difícil, cando menos, xa non digo solucionar, pero cando menos paliar estes problemas. E entón, o que se pide e o que se propón por parte da plataforma é apoiar dende a Corporación Municipal, apoiar esa movilización do vindeiro 6 de abril, e neste caso que o propio Goberno Municipal, se se aproba a moción, pois difunda a través dos medios que teña ao seu alcance, das redes, en fin, do que sea, do que teña ao seu alcance, precisamente esa convocatoria faga un chamamento á cidadanía a participar, porque neste caso particular, por desgracia, todos e todas somos afectados. Máis nada. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Ben, nada, moi breve. Bueno, vou votar a favor. E despois, nada, simplemente comentar
que, bueno, que cando se critica que a sanidade pode estar mellor, é que todo é mellorable nesta vida, igual que tamén cando ustedes din que a nosa xestión é mellorable, pois posiblemente. Entonces, bueno, creo que é mellorable. Simplemente vou contar unha pequena anécdota. Eu en noviembre tuve unha revisión en digestivos por unha colitis ulcerosa que teño. Entonces, bueno, non me saleu a analítica de todo ben, mandaronme a facer unha colonoscopia. Xa a doutora me pideu a cita de tanto da próxima revisión que a tiña para o 3 de marzo como para a colonoscopia. E claro, chegou o momento que claro, algo non funciona ben cando xa che collen todo, pero resulta que cando se aproximaba a fecha da cita o 3 de marzo eu ainda non tiña feita e non me habían chamado ainda para a colonoscopia. Entonces, claro, tuve que chamar, cancelar a cita, explicar o que había pasado e, bueno, teño ahora para mañán. Es decir, todos os problemas sean eses, pero, bueno, que quero dicir é que, lóxicamente, cando falla que a propia doutora nunha revisión che manda algo ademais de urgencia, no sentido de facela o antes posible, e non che chaman ni siquiera para facela, e tes ti que chamar para cancelar a cita porque non ibas chegar á revisión sin as pruebas feitas, pois, bueno, algo non está funcionando ben. Xa digo, isto pasoume a min, e seguro que lle pasará a máis xente, seguro que todo é mellorable. Non digo que non se faga nada, lógicamente, faltaría máis, pero, bueno, eu vou votar a favor da moción, e nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira de Sanidade. Gracias. Bueno, pois eu creo que ao longo de todo este tempo xa vimos de debatir aquí neste mesmo pleno pois varias mocións sobre a sanidade, non? Como xa nos viña preocupando hacia onde nos estaba levando o goberno galego coa nosa sanidade. Entón, creo que xa é de todos coñecido a nosa postura. Nos vamos a votar a favor desta moción porque ademais consideramos que estamos diante dunha crisis sen precedentes na atención primaria, non? A súa presencia en todo o territorio converte a primaria na rede máis habitual e de maior contacto co usuario, tamén aquela que máis problemas de saúde resolve. A atención primaria sufriu unha gran minusvaloración considerando un elemento menor do noso sistema, xunto ao esquecemento dos profesionais e á perda da relevancia da primaria no conxunto da organización do sistema. As políticas que leva facendo o Partido Popular de recortes dos últimos anos levannos ademais a que Galicia afronta a situación cun problema de persoal moi grave no sistema sanitario público, e iso sabémolo todas as persoas que por desgracia necesitamos da sanidade pública, e vemos como cada vez todos eses recortes e todas esas políticas que se están levando a cabo por parte da Xunta de Galicia gobernada por o Partido Popular pois é o que nos está facendo coa nosa sanidade, unha sanidade que funcionaba perfectamente e que era, bueno, envidia de moitos lugares. En termos hospitalarios, o sistema sanitario tamén segue sen resolver o problema das listas de espera, e o goberno galego sigue sen afrontar a necesidade de redimensionar os servicios en termos de recursos e de aproveitar as infraestructuras hospitalarias para dar os servicios en horarios extendidos e non únicamente de mañán. E, bueno, para ser un pouco breve, porque me vai acordar o alcalde, con respecto ao centro de saúde municipal, a atención sanitaria no noso centro de saúde de Pobra, pois unha vez máis se ve como, bueno, pois como as solucións que nos dá a Xunta de Galicia é realmente penosa, porque para cubrir Palmeira, que é do concello de Ribeira, nos deixa a Pobra sin médicos. Temos casi todas as tardes no centro de saúde sin ningún médico no centro de saúde, solamente con 2 enfermeiras ao cargo do centro, co que pode conlevar iso, non? Porque ao mellor hasta que pase unha desgracia grande e cando despois igual se botan as mans á cabeza e fan caso omiso de todo o que lle pedimos, non? E de que resolvan esta situación. Eu creo que en tal caso a xente de Palmeira tería que ir ao centro de saúde de Ribeira e non a xente da Pobra terse que ir ao centro de saúde de Ribeira, porque que non ten ningún sentido para a Pobra. Entonces eu creo que as solucións que teñen que dar, eu sei que non é fácil, que non hai profesionais e que
que todo habrá complicacións, pero habrá que ver as mellores opcións, e a verdade é que nos deixa o Centro de Saúde da Pobra totalmente vulnerables se pasa algo. E máis, pois si ven que non hai sanitarios de tarde, que é o que nos din, que nadie quere coller as tarde, pois ao mellor hai que plantearse coller o PAC desde as 3 da tarde, pero o que non pode ser é que o Centro de Saúde este sin médicos e que a xente da Pobra teña que ir, por favor. se remata ahora, teña que ir ao Centro de Saúde de Ribeira, en tal caso que vayan os de Palmeira ao Centro de Saúde de Ribeira, que é o seu concello, pero non a xente da Pobra. Polo tanto, vamos a apoiar esta moción e tamén queremos decirlle a xente que acuda á manifestación o domingo 6 de abril a partir das 12 horas da mañán, así como acudiu a xente á manifestación de Altri, pois o mismo nos fai falta coa atención coa manifestación sanitaria. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, pois nos vamos a votar a favor da moción, a moción que recolle pois o apoio á plataforma So Sanidade Pública e, bueno, instar ao noso goberno, ao noso concello, de que dé publicidade máxima posible a esta manifestación o 6 de abril, facultarnos para poder facelo a través de cartelería, das redes sociais ou do que sexa, e como estamos de acordo nas, casi diría que a totalidade de reclamacións da plataforma, pois desde Nos Pobra vamos a votar a favor. Que a sanidade necesita cambios e necesita melloras, eso é máis que evidente, o recoñece todo o mundo, creo. É certo que os argumentos moitas veces pasan por esa falta de persoal, pero que levamos escoitando eso desde fai 20 anos, non sei un máis. Eu toda a vida e que levo en política, pois sempre hai problemas na sanidade, nunca son o persoal suficiente, pois habrá que buscar solucións pensadas a longo plazo, pero a situación cada vez é peor, realmente. Eu acabo de comentar con Ceira, non quero repartir todos os argumentos, pero o noso centro de saúde cada día pois ten menos persoal disponible para atender a ciudadanía e máis problemas para todo, para solicitar unha atención que unha enfermedade leve, breve, pois o que decía a portavoz do Partido Popular, tens que esperar a veces unha semana, que xa non te vale de nada a atención, tens que recurrir a atención telefónica ou a ir por urxencias ou algo que debería de xestionarse de outra forma, porque a atención primaria é básica para o funcionamento dunha sociedade a todos os niveis, non só de saúde, sino de xestionar todo este tipo de permisos. Bueno, vamos a votar a favor e coa esperanza de que chegue aos oídos de quen ten que chegar e que por fin pois a sensibilidade se note e os cambios cheguen. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, yo me supongo que como todo el mundo está preocupado por el sistema sanitario, que sea lo más eficiente y más riguroso y sobre todo más resolutivo posible. Dentro de eso creo que hay que ser conscientes de las circunstancias en las que estamos hablando y lo que se propone. Una propuesta de una plataforma presidida por una persona que cuando en el 2009 firmó una propuesta de transformación en la atención primaria en Galicia, donde decía, y leo literalmente: en la situación actual, los PACs en Galicia prestan una atención de escasa eficiencia, con pocos resolutivos y provocan una elevada ocupación de profesionales, con lo que se propone anularlos, cerrarlos o agruparlos. Y aquí en la moción que nos traen ustedes pone más atención primaria haciendo incidencia, entre otras cosas, en los PACs. Un día nos dicen una cosa y otro día proponen otra. Es cierto que cuando el informe se realiza en el 2009, quien gobierna es un gobierno y ahora es otro. Es la misma persona que, oye, participa y cuestiona los paros de los médicos cuando realmente gobierna otro gobierno, donde llega a afirmar que con el apoyo de los colegios médicos, producto tradicional de los sectores más conservadores, cuestiona el paro convocado por los sindicatos. La misma persona cuestiona el paro convocado por los sindicatos médicos. Oye. Incluso cuestiona que los médicos se nieguen a hacer guardias con carácter obligatorio porque choca con una realidad que la que no hay médicos en la bolsa de paro. Cuando no tal, cuando interesa, es decir, no, tenemos que obligar a los médicos a hacer guardias obligatorias y ahora pues, oiga, que tienen que ser voluntarias porque estamos en la misma circunstancia que no hay médicos en la lista de espera, pero las únicas circunstancias que varía es la política. La misma persona que en su momento se opuso de forma muy férrea a la firma del convenio entre el Sergas y la Fundación Amancio Ortega, que permitió que 27.000 pacientes de oncología tuvieran un tratamiento idóneo. Realmente me supongo que le habrá reducido
las repercusiones de una grave enfermedad y que unos sistemas que estuvieron activos en el 99% de los casos. Pero la misma persona que critica las Sergas cuando el gobierno de Pedro Sánchez firma un mismo convenio también con la Fundación Amancio Ortega por 280 millones de euros, no dice nada. Es decir, es las circunstancias de que al final, depende de quien diga, sí que es bueno o es malo. Y creo que las cosas, pues oye, son las que son, ¿no? Es decir, aunque siempre ustedes me critican por las mismas palabras. Miren, la plataforma que preside este señor se integra además en la Federación de Asociaciones de Defensa de la Sanidad Pública, que realmente en su informe pues dice casi no lo contrario, pero discrepa mucho de lo que manifiesta en este escrito que ustedes nos traen hoy aquí. Hablan ustedes de recortes en la sanidad. Pues miren, no sé, realmente la inversión en sanidad ha crecido un 45% desde los últimos años. Se han pasado de 35.000 médicos a 45.000. Es cierto que realmente nunca son suficientes. Miren, en el 2018 el BNG decía que había que invertir 200 millones en atención primaria. Desde ese momento, la inversión en atención primaria fue 480. Y así que ahora nos dirán que lo que se hizo es mal invertir. No lo sé. Pero miren, de acuerdo, yo creo que hay que ser consecuentes con la realidad. Y entonces, en un momento dado, el Consejo de Cuentas, en el informe que hizo cuando fue del bipartito, decía que la inversión en medios ajenos en el Sergas durante el bipartito fue de un 6 y pico % del volumen de gasto de Sergas. El año pasado lo que se gastó en conciertos económicos con medios ajenos fue un 4,7. Cuando se lleva al Parlamento una instancia para que inste la Xunta de Galicia que la actividad concertada con los medios ajenos no suba al del 6%... Señor concelleiro, por favor, vaya rematando. Vale. Ustedes votan en contra. No sé, quieren ponerle un límite, pero cuando se pone un límite del 6%, que es menos de lo que ustedes gestionaron menos de lo que ocurría cuando ustedes gestionando, estaban en contra. Entonces, bueno, yo entiendo que la sanidad, como la educación, como otras cosas, es algo muy tal, porque, oye, es algo sensible, todos estamos enfermos, pero los números y la realidad es que tanto desprestigian a la persona que, oye, yo no tengo ningún tema personal contra él, ni mucho menos, pero lo que no puedes decir una cosa en un momento y otra la contraria, y las inversiones y las necesidades no es que estén cubiertas, porque nunca estarán cubiertas, pero sí que están funcionando mejor de lo que funcionaba. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira, portavoz do BNG. Mire, señor Durán, está funcionando a sanidade pública mellor de que funcionaba cando? No Paleolítico inferior? Claro. Entonces sí, xa lle digo que sí, que estou de acordo con vostede. Eu dinlle datos a respeito do ano 2019, podo lle dar máis, pero por non aburrir ao personal. A respeito do ano 2019, na nosa comarca mesmo, do 2019 para aquí desapareceron 2 centros de saúde. O centro periférico de Boiro, de Cabo de Cruz, e o centro periférico de Taragoña, que se pecharon coa excusa da COVID, e nunca máis volveron a abrir. Outra das excusas do Partido Popular habitual, isto xa sabemos que forma parte do argumentario, verdad? É que non hai persoal. Claro, pero resulta que no noso país, en Galiza, fórmanse máis médicos que nunca e a inmensa maioría vanse a traballar fora do país. Sabe por qué? Porque as condicións económicas e as condicións laborais son moito mellores que aquí. Por iso, os nosos médicos, os médicos galegos, os rapaces e rapazas galegas que se forman nas facultades de medicina de Galiza, marchan a outros lados. E despois, claro, agora vemos aquí que ao señor Durán o que lle preocupa é quen preside a plataforma. Non lle preocupa se temos que esperar un ano para unha primeira consulta de traumatoloxía, por exemplo, no Hospital do Barbanza, que cando vas, porque che doi unha rodilla, pois ao mellor xa non tes nin perna, eso non lle preocupa. Nin lle preocupa que teñamos o PAC pechao porque temos que ir a Ribeira. Tampouco lle preocupa. Nin lle preocupa que teñamos que compartir médicos con Palmeira e nin en Palmeira nin aquí teñamos toda a atención que temos que ter. No, o que lle preocupa ao señor Durán é quen preside a plataforma. Pois mire,
Eu voulle dicir o que nos preocupa a nós, aparte de todo isto que acabo de dicir a respecto da sanidade e de como nos afecta a todas as persoas deste país. A nós o que nos preocupa realmente, falando de persoas, verdad? Porque, bueno, se convertimos isto en unha cuestión persoal, pues vamos a falar de persoas. Sabe o que nos preocupa a nós realmente? Que quen ten a máxima responsabilidade política na sanidade deste país sea un señor que nunha entrevista pública que escoitou todo o mundo que quiso escoitar, pois diga, por exemplo, que os nosos maiores non fai falta que vayan aos centros de saúde porque manexan as APPs que te cagas. Isto é o señor conselleiro de Sanidade. Ou que diga, por exemplo, que temos unha das esperanzas de vida máis altas de todo o mundo, di o señor conselleiro de Sanidade, e polo tanto significa que moi enfermos non debemos de estar. Claro, é que se o vamos, me entende, señor Durán, se o vamos a poñer en términos persoais, a quen hai que facerlle o traxe é o señor conselleiro de Sanidade, que é un auténtico ou inconsciente ou incompetente. E claro, que é incompetente salta á vista, señor Durán, porque vostede, eu non sei se é usuario da sanidade pública, supoño que sí, como a inmensa maioría das persoas deste pobo e do país. Bueno, pois vostede, quero supoñer, porque os gobiernos amigos xa sabemos que valen para muchas cosas, pero quero supoñer que vostede, se é usuario da sanidade pública, ten os mesmos problemas que teño eu. Entón, non diga que a sanidade pública funciona mellor. Claro, diga en todo caso que funciona mellor que no século XIII. Pero non que no 19, ou no 18, ou no 17, ou máis para atrás. E por último, señor alcalde, e acabo, por último, a min tamén me espanta, de verdad, non deixa de sorprenderme a estas alturas que o Partido Popular siga botando balóns fora para todo o mundo. Pero que hai que lembrarlles, porque parece que se esquecen, hai que lembrarlles que o Partido Popular leva gobernando neste país, xa por non irnos máis atrás e citar o conxunto dos 30 anos nos que levan gobernando en Galiza, leva gobernando os últimos 16 anos. Isto non é unha cosita que pasou ayer. Quero dicir que en 16 anos tamén se poden programar e planificar a sanidade pública dun país. E vostedes non o fixeron. Polo tanto, eu insisto, creo que efectivamente a cidadanía tense que manifestar o 6 de abril. É un problema que temos todos e todas e é xustamente os servizos públicos, a sanidade pública, o que nos iguala a todos. Porque se vostede mas eu temos o mismo salario, e eu vou á sanidade pública e vostede vai á sanidade privada, vostede sempre sale perdendo porque ten que pagar, verdad? A sanidade pública é o que nos iguala, pois temos que defendela, máis nada. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips, concelleira de Sanidade. Bueno, seguimos facendo referencia ao bipartito. Debeu de gobernar bastante ben cando aínda se sigue facendo referencia despois de tantos anos que leva o Partido Popular na Xunta de Galicia, non? Pero bueno, aínda vamos tantos anos atrás. É un pouco na liña da compañeira do Benega. A min a verdade é que me importa ben pouco ou como sexa a persona ou os datos que tiña vostede desta persona que lidera esta plataforma no ano 2009, creo que dixo, ou 19, xa non o sei moi ben. A min personalmente, como ciudadana e como representante do Partido Socialista da Pobra, me preocupa bastante a sanidade, a miña e a de todo o mundo, porque é un servicio que tiñamos que funcionaba perfectamente para todas as clases sociais, que aí é onde nos facía un pouco iguales como sociedade. E eu voulle decir, eu invítolle, porque non quero que lle pase nada malo e non quero que teña que visitar un hospital ou un centro de saúde por nada grave de saúde, non por nada do mundo lle desexo eso a nadie, pero sí que lle invito un día a ir ao hospital e a falar coa xente que está en oncoloxía, a falar coa xente que está en cardioloxía, a falar coa xente que está en traumatoloxía, e que lle conten as experiencias de agora. Hai uns anos, eu creo que o contei xa nun pleno, eu por desgracia tuve un accidente de moto bastante grave aos 16 anos e son usuaria da sanidade pública hai moitísimos anos, e o que me encontro hoxe en día é tremendamente
desastroso, porque para unha revisión de unha prótesis de cadera, para unha revisión de traumatoloxía, levo en espera casi 2 anos. Cando pido unha cita en atención primaria porque teño un problema de saúde no corazón ou coa tensión e necesito que me digan algo, me dan para 15 días. É que eso non pode ser. E é que xa vai máis alá de todos os partidos. Eu creo que isto é da sociedade que temos que salir á calle e o sinto, pero lle toca a vostede que é do Partido Popular e estos todos recortes veñen da man da Xunta de Galicia e xo dixo Lois, estamos cansados de que nos digan que é por falta de persoal. Eso non pode ser unha excusa, hai que buscar solucións, pero hai que guardar a sanidade pública, porque é algo que funcionaba perfectamente no noso país e que a necesitamos, porque non é un tema sensible, é un tema de vida, de dereito de vivir, de ter esa atención, de ter esa medicación, é un dereito que temos e algo que deberamos de coidar por encima de todo. Entonces, xa lle digo, me dá un pouco igual quen faga, quen sexa o representante desta plataforma, pero sí quería que a xente saíse á rúa, porque temos que sair á rúa contra esta política de recortes, porque vos digo unha cousa, estamos perdendo a sanidade pública e o que quere o Partido Popular, e o digo así, é privatizala e vamos cara a eso. E o día que teñamos que pagar unha proba é cando a xente botará as mans á cabeza. Entonces, antes de eso, eu pido que salamos todos unidos á rúa e que loitemos por a nosa sanidade pública, porque creo que é unha cousa fundamental para as nosas vidas. Moitas grazas. Ten agora a palabra pois o concelleiro portavoz do PP. Bueno, yo tengo claro que hay cosas en las que coincidiremos todos, que realmente todos queremos una sanidad mejor y que todos nos preocupa la salud de todo el mundo, a mí hasta la de ustedes, es decir, créanme, pero también, oiga, no hace falta que me invite a ir al hospital porque por desgracia tengo que ir a menudo, no es, oye, hay momentos mejores o momentos peores y oiga, y escuchas de todo. Pero sí que lo sorprendente es que ustedes siempre me digan la misma historia. Es decir, no es un tema de personalizar en el presidente de la plataforma, sino que es que creo que como profesional que es, debe ser consecuente y no decir en un momento dado, lo decimos el PAC, quiero decir protestar porque hay que tener más. No protestar por los acuerdos con la Fundación Amancio Ortega y ahora decir que tenemos que tener mejores máquinas o que tenemos que tener más médicos cuando protesta contra ellos. Es decir, la realidad es que ustedes siempre hablan de los mismos recortes, pero los números, no sé, la inversión económica ha subido el número de médicos, ha bajado la lista de espera, se ha incrementado el número de operaciones. Pues no sé, decir, oye, que todo el mundo quisiera que la lista de espera fuera menor, que hubiera más médicos, sí, pero miren, hace 2 años cuando la Xunta implantó ante la dificultad de instalar médicos en los centros de salud, sobre todo en los turnos de tarde, y hizo la oferta de plazas mediante el concurso de mérito sin oposición, ustedes en el Parlamento votaron en contra. Y realmente gracias a ese sistema que fue pionero en toda Galicia, en toda España, se ha conseguido 350 médicos en los centros de salud que antes no había. Pero claro, según ustedes había que hacerlo sin ellos. Pero la realidad es que no hay médicos. Y no hay médicos porque en la convocatoria de MIR, que ustedes llevan gobernando durante 7 años, porque parece que, oiga, y son los que convocan el MIR, no convocan las plazas. No se ría, porque miren, 10 años, dentro de 10 años el 35% de los médicos se van a jubilar. Y con el nivel de reposición que hay es imposible. Pero quienes convocan las plazas son ustedes. Pero miren, por cierto, del número de plazas de MIR que se imparte la docencia en Galicia, el 90% se queda en Galicia. Yo se lo digo, mi hija está acabando este año y oiga, son los números que me da y que además los contrasto con otro tema, pero oye, es todo opinable, Entonces, bueno, yo creo que lo de recorte siempre es el mantra que ustedes tienen, pero que no se refleja en la realidad ni la inversión, ni la reducción de las vías de espera, ni en el incremento de las operaciones. Y en el respecto al centro de salud, hombre, miren, de los 6 cupos que existe, 4 tienen
una demora inferior a 4 días. 6 de los 4 de los 6 tienen una demora inferior a 6 días. Hay 4 que tienen una demora solo de 2 días. En pediatría solo tienen 3 días. Es cierto que podemos tener mejoras, pero es que tienen que gestionar ustedes. Pero es que ustedes nos hablen de centro de salud de la Puebla. No, oiga. El Partido Popular, cuando dejó el gobierno, le dejó un terreno y la inversión para hacer un centro de salud. Y ustedes lo rechazaron. No, es que no tiene que ver los medios. Y ustedes que nos hablen de una mejor atención a los vecinos de la Puebla, cuando llevamos 9 años esperando por ese centro de salud, que porque no gustaba el emplazamiento buscaban otro. Concelleira, non está no turno de pregunta. Es que se preocupan de nos quieren dar ejemplos de un centro de salud cuando realmente los primeros responsables de que las circunstancias estén como están son ustedes. Sí, es que es ustedes han decidido no hacerlo y han querido proponer otro terreno que no ha salido por las circunstancias que sean, y llevamos 9 años. Ahora, y que las cosas se pueden hacer mejor, sin duda, pero oiga, esto no es un tema de recortes ni de ideología. La realidad, miren, no hay recortes, hay más inversión. Realmente las circunstancias son las que son. Y mire, en el informe de la asociación, de la Federación de Asociaciones de Defensa de la Sanidad Pública, la que participa SOS Galicia o SOS Sanidad Pública, ¿sabe dónde nos ponen? Miren, en el 2010 estábamos cuartos por la cola. En el 2023 somos la 5ª comunidad autónoma en todos los referentes y en todos los baremos que ellos establecen. Y no los establece el Partido Popular, sino la Federación de Por favor, señor concelleiro, vaya a rematar. Y esta es la realidad. Bueno. Gracias. Bueno, vai a rematar ahora o turno de intervencións a señora concelleira do BNG. Sí, gracias, señor alcalde. Mire, señor Durán, eu voulle facer unha preguntiña que é retórica, porque xa sei que non me pode contestar, que non ten quenda, non? Pero mire, vostede di, neste momento hai máis investimento público, neste momento hai máis profesionais, neste momento hai menos listas de espera, nestes momentos hai máis operacións quirúrxicas. Entón, se hai todo eso que vostede di, por que cree que hai máis problemas que nunca na sanidade? Porque se todo vai millor, deberíamos ter menos problemas. Pero resulta que temos máis que nunca. Máis que nunca. E claro, perdón, vir aquí a decir para salir do paso, isto é para salir do paso, que é o que fan vostedes sempre, cando non teñen argumentos, pois salen con el bipartito ou co que se lle ocurra nese momento. Claro, vir aquí a refregar polos fociños o tema dos terreos do centro de saúde da Pobra é, de verdade, é como falar de, non sei, é que non sei que exemplo poñerlle. Porque vostede cree que por moitos terreos que tivésemos, aínda que pudésemos facer, aínda que a Xunta nos pagase, que non vai ser o caso, pero que aínda que a Xunta nos pagase 3 centros de saúde na Pobra, 3 todos xuntos, cantos médicos íbamos a ter? Eso iba a incrementar o número de profesionais para atender a poboación da Pobra, cando lle estou dicindo que recortaron o horario do PAC e nos mandan ir a Ribeira. Entón, nos sobra o centro de saúde que temos, señor Durán, é que nos sobra. Vostede non se dá conta que temos médicos compartidos con outros centros de saúde, que en canto temos o pediatra, o único que temos de baixa ou de días ou de vacacións, temos que mandar os nenos a Boiro ou a Ribeira. Entón é que nos sobra o centro de saúde que temos. Me comprende, señor Durán? Claro, é que ese é o tema. Está moi ben, os centros de saúde hainos que ter como Dios manda, perfecto, totalmente de acordo, pero antes que eso, teremos que ter os profesionais que atendan á poboación. Porque, mire, a última pregunta. Vostede, cando vai a un centro de saúde, ao seu, supoño que é o da Pobra, cando vai ao centro de saúde da Pobra, en que se fixa máis? Fíxase máis en que non haya calefacción nese momento, en que non este pintado correctamente o techo, ou en que o seu médico este ali para atendelo. Bueno, pois isto é no que se fixa a xente normal e corriente deste país, que é a inmensa maioría. En chegar ao centro de saúde, porque ao centro de saúde non se vai a facer turismo, que se vai a outras cousas, e que teña médicos que o atendan. E iso é o que non hai en Galiza, e iso é o que reclamou durante moitos anos e o que sigue reclamando a plataforma SOS Sanidade Pública, e evidentemente nós, como tantas outras ocasións, acompañarémola o 6 de abril. Mais nada. Moitas grazas. Pois vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda aprobado por 7 votos a favor e 5 en contra.
Vamos agora ao punto 5 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do PP relativa á rehabilitación dun espazo público na parroquia de Santa Cruz. Parte 2, control órgano. Non sei que é isto. No, isto nada, está mal isto, sí. Nada, eso. Pois moción do Grupo Municipal do PP relativa á rehabilitación dun espazo público na parroquia de Santa Cruz. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, bo día a todos e a todas. Nos traemos esta moción porque é algo moi demandado polos veciños e veciñas de Santa Cruz e trátase de acondicionar dous espacios públicos que se atopan a ambos lados da ponte da autovía. Hai unha que ten maior tamaño e que presenta grandes fochas que se enchen de auga cando chove e o estado xeral da mesma pois supón un perigo para vehículos e tamén para viandantes. Dito lugar serve de acceso a vivendas e a fincas e é moi transitado. Ademais, serve como aparcadoiro cando hai actos religiosos e para turistas que visitan as piscinas. Hai outro espacio un poquinho máis abaixo, de menor tamaño e carece de firme e de acondicionamento. E ambos espazos están posiblemente afectados en parte ou na súa totalidade pola rede de estradas da Xunta de Galicia. E o que solicitamos é a realización dun proxecto solicitando autorización da Xunta de Galicia, se fose preciso, de acondicionamento de ambos espazos, eliminando as fochangas, esplanando e botando un firme de asfalto ou formigón e sinalizando tanto o vial de tránsito como as zonas de aparcamento. Aproveitando esta actuación, entendemos que se podería tamén estudiar a posibilidade de instalar unha pequena zona lúdica que sería pois, uns bancos e uns árbores para dar sombra. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Ben, nada, moi breve. Bueno, o da pequena zona lúdica, bueno, sí, podes estudiar, pero, bueno, despois o que teño entendido en isto en concreto, de que se explicará a miña compañeira concelleira de obras, xa se ten ido a ver, tamén xa se lle puxo en coñecemento da Diputación, porque, bueno, en parte esa carretera provincial, entonces está afectada. Creo que a Diputación xa, bueno, sí que se había comprometido a facer algunha actuación, bueno, sí, lógicamente tamén estará afectado polo da Xunta, entonces, bueno, non lle vexo máis, entonces, bueno, vou máster. Moitas grazas. Ten a palabra ahora a señora concelleira do PSOE. Ben, pois sí, somos coñecedores das dúas zonas. De feito, estuvemos ali eu persoalmente, co alcalde, co arquitecto do Concello e tamén cunha empresa. Temos o orzamento, temos, bueno, na verdad tampouco foi falta un proxecto porque é algo bastante básico que hai que facer, é arranxar, asfaltar, facer o pintado para que se aproveiten ben os aparcadoiros, porque é verdade que ali pois aparca a xente que vai á igrexa, ou no verán pois a xente que sube ás piscinas, e tamén se vai deixar para que os autobuses poidan xirar. E, bueno, a posibilidade de facer unha zona lúdica, bueno, nos estábamos máis un pouco por aproveitar o espacio para que se poda xirar ben e os aparcadeiros. De feito, estuvemos ali cos veciños. Foi xa tamén unha petición que nos fixeron e agora esperando que os orzamentos se aproben e buscar esa maneira. Entón, bueno, eu me vou abster porque eu creo que se vai a facer tan pronto teñamos o orzamento, non? Pero, bueno, que estamos de acordo e éramos coñecedores da problemática. Moitas grazas. Ten a palabra a señora concelleira do BNG. Señor concelleiro, portavoz de Nos Pobra. Bueno, acaba de explicar a concelleira de Obras. Isto é algo que, ademais, a Asociación de Veciños de Santa Cruz ou traslado destas solicitude
a alcaldía. Se é un problema coñecido de fai tempo, porque se intentou incluso instalar rede de saneamento, que ao final pues, tuvo que facelo por digamos, fondos propios unha veciña, cando a intención de que fixera o Concello, pero bueno, non lle quedou máis remedio que facelo porque as tramitacións que fai o Concello son lentas e non son inmediatas, pois prefiro facelo antes, pero xa se estivo mirando incluso a posibilidade de meter esa rede de saneamento. A zona lúdica, acabo de explicar, utilizan os autobuses para xirar, das volta ali, complicado instalar algo máis que uns bancos, pero bueno. En todo caso, nós, como xa está en vías de solución, xa se estivo ali e tal, pois nós vamos a votar en contra, ainda que agradecemos, a verdade, o tono, pois, bueno, razonable que presenta esta moción, a diferencia de outras que ten presentado o Partido Popular. Grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira, portavoz do PP. Un pouco incongruente, non? Somos conscientes, pero vamos a votar en contra. Bueno, de todas formas, agradecemos que se teña en conta esta moción e que se vaya a facer todo o posible para realizala. E, bueno, tamén entendemos que quizás o aparcadoiro sea o prioritario e unha zona lúdica, pois, como xa comentei anteriormente, pois, un banco, un árbol para ter unha sombra e, o sea, eso. Mais que eso, o espacio é o que é. Entonces, bueno, esa posibilidad. Vale. Moitas grazas. Concelleiro de VIPS, concelleira do PSOE. Unha puntualización, sí, esa zona lúdica que fa referencia de un banco, así, sí, claro, tamén xa estaba contemplado, vale, para que tamén os veciños ali pois se poidan sentar un ratiño falando, ou así, iso sí que se iba a contemplar. Non me refería a unha zona lúdica porque o espacio pois é o que é, pero sí, sí que se ve. Señora concelleira Benegá, señor concelleiro portavoz de Nos Pobra, pois remata. Vamos a proceder logo á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Estamos empatados. Vamos a proceder, non, a unha segunda votación. Estaba contando ainda, Son 5 votos en contra, 5 votos a favor. Vamos a proceder logo a unha segunda votación. Vale. Votos en contra? En contra. Bueno. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pois queda aprobado por 5 votos a favor. Queda rechazada, perdón. Queda rechazada. 5 en contra e 5 a favor. Bueno, pois vamos a pasar agora entonces á parte 2, que é control de órganos de goberno. Ten un único punto ahora, que é rogos e preguntas. Bueno, vamos a proceder á resposta das preguntas que se formularon no anterior pleno. Unha era cual fue la representación municipal que foi Fitur. Bueno, pois en concreto foi Patricia Lojo, concelleira de Relacións Institucionais, Estefanía Ramos, concelleira de Turismo, Sara Sánchez, técnica de Turismo, e eu mesmo, non? Quen cubriu os gastos de desplazamiento de ir a Fitur? A Mancomunidade pagou os gastos meus, os gastos do alcalde, e o Concello da Pobra, que pagou os gastos das concelleiras e da técnica de turismo. E a outra era de quen fue la brillante idea de que la imagen que representó nuestro municipio en el monolito que se puso en Fitur fuese la Torre de la Curota, cuando hay monumentos más importantes y vistas más importantes en nuestro municipio que no una torre de comunicación. Bueno, pois en concreto foi a Mancomunidade a que decideu eso, ademais é que correu cos gastos da propaganda da torreta esa. Bueno, eu, si sirve de algo, a mí tampouco me gustou esa foto.
o dixen ali en Fitur. Pero bueno, imagino que é unha cuestión de gustos. Pero bueno, eso, que foi a mancomunidade a que o decideu e a que correu tamén cos gastos da torreta esa. Nós nunca estamos en eso nada. Bueno, agora hai unha batería de preguntas, son moitas, hai algunhas que se poden contestar en este pleno, as outras pois teñen que quedar para o seguinte, a pesar de que se presentaron por escrito, pero bueno, hai causas debidamente motivadas que evitan poder contestar ou respostar en esta, non? En concreto é que se teñen que formular algunhas pois aos departamentos correspondentes e necesitan o tempo necesario. Estas preguntas se presentaron onte pois para poder responder, co cal se responderán pois no próximo pleno ou por escrito. De todas formas, as que se podan responder agora neste pleno pois se van a responder agora. Son en concreto, vamos a ver, as de Cadreche. Creo que o señor Concelleiro de Deportes pode respondelas. Sí, bueno, hai aquí, se me pregunta, bueno, se me fan varias cuestións, entonces vou respondendo a cada unha delas. Bueno, fálase de ciertas deficiencias que hai no campo de fútbol de Cadreche. En primeiro lugar se fala da cuberta que vou polo temporal que hubo 24 de xaneiro. Bueno, indicar que o primeiro que fixemos cando vou foi quitar as chapas que había, que quedaron, para evitar máis desprendementos e que se pudera poñer en risco, digamos, o colegio. Despois encargouse un presuposto para ver en canto nos movíamos a repoñer as novas chapas, así como, digamos, asegurar mellor a estrutura para evitar pois posibles percances futuros, aínda que, bueno, nunca se poden evitar de todo porque depende da forza do vento, pero, bueno, a idea foi a reposición máis o reforzamento. Pideuse un presuposto, unha vez chegou o presuposto, claro, miras de onde dá partida da que podes dispoñer e quitar, e unha vez feito isto, pois encargas o arranxo. O arranxo, as chapas, unha vez ti mandas arranxalo, a empresa che di que, claro, tenas que encargar, fai as medicións, encárganse, tardan un pouco en chegar, entendo as molestias que hubo, porque mas trasladaron tantos clubs como incluso pais e nais, incluso un pouco a deshora, ainda que, bueno, eu atendo a todo o mundo, da igual a hora, domingo pola tarde ou domingo pola noite, non pasa nada. Entonces o xoves da semana pasada chegaron as chapas, xa se podían haber colocado ese mismo xoves, pero como hubo mal tempo, fixos esta semana, entonces xa están repostas. A min avisoume a empresa que xa onte quedou todo reposto. Isto en canto ás chapas. En canto aos vestuarios, bueno, non comparto a afirmación que se fai de que non reúnen as condicións mínimas de higiene. Os vestuarios límpanse todos os días, e os fins de semana tamén se limpan todos os días, o sea, todas as mañás. Que pasa? É verdad que os fins de semana non se limpan, non hai unha persona ali quieta, fija, para cando acaba un partido limpar, é dicir, unha vez acaban todos os partidos que hai a mañán, van limpar para que este o mellor posible para o da tarde. Entonces, bueno, non comparto isto de que está as medidas de higiénicos saludables, bueno, que son deficitarias. Me van a perdonar que non comparta a súa afirmación. Respecto do céspede, o céspede se lle fai 2 tratamentos anuais, que son 2 cepillados, hacer un céspede artificial para intentar limpar, digamos, todo o caucho posible, que este nas mellores condicións, así como tamén a limpeza dos canelóns, para que non acumule aí para que non acumule o caucho. A última vez que se lle fixo o cepillado este ano foi fixose un en outubro, cando se lle fixo tamén un tratamento de abonado no Campo de Alta, porque é a mesma empresa, entón xa aproveita e fai as cousas, e o próximo en verán. É dicir, o cepillado tense que facer cando o campo este moi seco, é dicir, ten que estar o caucho todo seco, non pode ser agora nestas fechas. Entonces, bueno, se intenta que este no mellor estado posible, tendo en conta que ten bastante uso e, bueno, que xa ten os seus anos, pero, bueno, hasta ahora é verdad que, bueno, a mí non me trasladaron os 2 clubs que usan a instalación queixas sobre o céspede de erva artificial. Sigue que teñen outras queixas, pero esa en concreto non. Respecto dos vestuarios, que se me olvidou, porque aquí só falaban da limpieza, pero xa o comento tamén para que ustedes sean conocedores, tamén se procedeu a cambiar as portas que estaban
dañadas, non dañadas por vellas, dañadas por patadas, puñetazos, etc. Que eso non depende tanto do concello, sino da responsabilidade individual de cada deportista e dos propios clubs, que eu lle teño dito que a mí non me importa reparar cousas que polo uso se estropen, pero sí que me toca bastante as narices, e me van a perdonar a expresión, ter que reparar ou gastar cartos municipais en cousas que se rompen a sabiendas, vale? Eso sí me molesta bastante. Eles son conocedores, entendo que non poden controlar a todo o mundo, pero bueno, as cousas hai nas que coidar. E despois, se existe algunha planificación para a contorna, pois sí, está previsto agora cando veñan dos meses de verán, que é o mellor tempo, acabar, porque eso sí que é unha demanda bastante grande, acabar de asfaltar o cacho de aparcamento que queda. Hai un cacho que está asfaltado, outro que por cuestións presupuestarias pois no seu momento quedou sin acabar. Entonces a ver se este verán o acabo, e depois dependendo da disponibilidade orzamentaria. A idea, o que pasa claro, o das gradas sí que me fixe un pouquiño a puñeta, se me permiten a expresión. A idea era botar unha capa de zahorra moi compactada para evitar charcos e molestias, que era desde a entrada hasta os vestuarios, que tamén é unha queixa moi reiterada. Me só ver se hai disponible presupuestaria, bueno, se non intentarás a través de remanente. Non sei se con isto lle queda respondida a cuestión. Moitas gracias. Pois o seguinte, o Concelleiro de Medio Ambiente creo que tamén pode responder ás preguntas relativas á antena. Ten a palabra, señor Concelleiro. Bueno, esta é unha pregunta relativa á instalación dunha antena de telefonía móvil na zona do Ruso, na estrada que sube hacia Cruceiro Novo. E a primeira pregunta, fixos algunha xestión para tranquilizar, vou ler todo por se non ten sentido. Os veciños e veciñas da Crocha amósanos a súa inquietude ante a instalación dunha antena próxima ás súas casas. Fixos algunha xestión para tranquilizalos? Bueno, non sei se foi para tranquilizalos ou para que se inquietaran ainda máis, pero a realidade é que temos dúas reunións ca veciñanza, en a que estivo tamén presente o alcalde, e a continuación pois falamos coa empresa e volvemos a ter unha segunda reunión cos veciños e veciñas, e teremos unha terceira reunión, cando menos. O ser unha zona de monte, expúxose a posibilidade de, bueno, por certo, onde se lle explicou todo, se lle enseñou o expediente, teñen solicitado o acceso, que non sei, eso xa depende de Secretaría, non sei se xa se dou o acceso ao expediente, pero ali repasamos todo o proxecto, os permisos que necesita de Instituto de Estudios Territorios, de Medio Rural, de Patrimonio, e tamén, por suposto, de que o máis importante, digamos, neste caso, que é o do Ministerio para a Transición Ecolóxica, que é o que, no, de Industria, perdón, que é o que determina si poden ou non instalarse as antenas e onde. Por cuestións, digo, de emisións e todo eso, me refiero. E a segunda pregunta, expúxose a posibilidade de desplazar a instalación uns metros para a maior tranquilidade dos veciños, ven adquirindo un terreo ou buscando a doazón de algún particular. Bueno, falouse coa empresa e se consultou por que iba nesa situación en concreto, se había outra alternativa, e o que nos contestaron foi que calquera outra alternativa non afastaba as antenas das vivendas, sino que sería noutro lugar onde habría tamén vivendas preto, e que o lugar está escollido por razóns técnicas da situación e, bueno, a facilidade de poder instalar, a cercanía do servicio de suministro eléctrico e todo demais, que non está escollido, pois, digamos, a capricho. E eso foi a xestión que se fixo, e quedamos pendentes de volver a falar coa empresa e estudiar esas posibilidades, pero, bueno, na primeira conversación era complicado. O que sí tamén me gustaría aclarar é que contan con todos os permisos, que é unha legislación superior a municipal, por suposto, non é unha licencia, unha comunicación previa, pero cumplía con todos os requisitos, cousa que non se ten dado outras veces, que se intentou instalar unha instalación semellante e non tiñan o permiso daquela do Ministerio, finalmente non se instalou, que foi na zona de Campos Verdes, no Coro de Arca, pero neste caso a revisión exhaustiva do expediente por os técnicos do Concello e, bueno, por asunto de goberno, pois non vimos posibilidade alguna de parar ou de frear esta instalación, que, por outro lado, non existe a día de hoxe ningún motivo para que se consideren perxudiciais, polo menos non o é oficialmente, non é polas leis do noso Estado, non é polas leis europeas, e non temos nada que nos permita exixirles distancias mínimas ou o que sexa. E, bueno, supoño que está máis que contestada a pregunta. Moitas grazas. Bueno, o bloque de preguntas relativo ao servicio de axuda a domicilio
a asesora de comunicación pois quedan sobre a mesa, vanse a responder ou ben no próximo pleno ou ben por escrito. E despois hai outro bloque de preguntas sobre un proceso judicial aberto por acoso laboral contra o Concello. Bueno, que nós ignoramos a que se refiren. Desde logo este Concello non ten ningún proceso judicial aberto por acoso laboral. Polo cal non podemos responder a ninguna destas preguntas. Queda, pois con isto damos por rematado. Outra pregunta máis, sí. Quería saber por qué, oye, el Ayuntamiento no contestó los requerimientos de la Xunta de Galicia en relación a los vertidos de hidrocarburos en la zona de la Ribeiriña. Bueno, creo que eso el concelleiro, a ver, sí, ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente. Están pendentes bueno, sí, contestaron xa, estaban pendentes de contestarse. Hai informe medioambiental, informe urbanístico, e, bueno, non sei por que esa persoa ten que falar dese tema, cando non é algo que realmente lle competa, pero, bueno, en todo caso, están pendentes de contestar. Non había un plazo establecido. Bueno, non sei se a día de hoxe, pero no momento que dixeron, creo que non. Vale. Bueno, pois moitas grazas. Damos por, sendo as 13:17, damos por finalizado o pleno. Gracias.